O Concello da Pobra retirou varias palmeiras por mor do picudo vermello. Afecta a palmeiras dos Xardíns Valle Inclán e do Parque da Casa de Cultura Raquel Soler. O alcalde explicou que se tratará de salvar varios exemplares nos xardíns. Esta semana procedeuse á retirada de varias palmeiras de competencia municipal afectadas polo picudo vermello na Pobra do Caramiñal. Trátase de exemplares situados nos Xardíns Valle Inclán e na Casa de Cultura e Xuventude Raquel Fernández Soler. A dita medida tamén está motivada debido a que ante o mal estado que se presentaban por mor da praga podían representar un perigo para as persoas en condicións meteorolóxicas adversas. Estas árbores son un dos distintivos máis emblemáticos dos Xardíns Valle Inclán, ademais de antigas. Acabamos de retirar 6 no Xardín Valle Inclán e 2 máis en Raquel Soler, no Parque de Raquel Soler. Son as que xa estaban, imposible de recuperar e, pois o picudo sigue afectando moito as palmeiras que son de propiedade municipal. Temos o problema de que tamén afectan as particulares, entonces pensar nun tratamento é complicado, porque se non se actúa sobre todas, sempre vas a ter o foco da praga pois desplazándose para afectar a outras palmeiras. A actuación xestionouse dende a Concellería de Servizos Municipais mediante a contratación dunha empresa externa para a realización das tarefas. Porén, dende o Concello intentarán salvar os exemplares que quedan nos Xardíns Valle Inclán, aplicándolle un tratamento necesario. Tamén disporán trampas. Sin embargo, vamos a intentar conservar as dúas que quedan no Xardín Valle Inclán, que son 2 femias. A praga lle afecta bastante menos ás femias, non se sabe moi ben por qué, pero resisten mellor. E entón vamos a intentar facerlle un tratamento inicial e a partir de aí con trampas que capturan aos insectos, a ver se conseguimos que podamos mantelas sin un gasto excesivo, porque o problema inicialmente, cando se plantexou, era que conservar todas ao mesmo tempo, algunhas están moi afectadas, significaba pois un investimento moi forte para o Concello anualmente, porque habría que repetir o tratamento cada certo tempo e aínda así con risco de que non se pudera deter o picudo, non? Entón vamos a intentar manter esas dúas, pero si foi necesario retirar as que xa estaban irrecuperables.